Espazo Común vende a amosar a súa inquedanza polo desenvolvemento das festas patronais de San Cibrao, que se celebraron no Carballiño nos días 13 ao 17 deste mes de setembro. Dende esta formación política suliñan que a triste realidade é que cada ano que pasa os festexos están máis preto de converterse nos dunha aldea. Na mesma liña que o resto de actuacións do goberno municipal que levan ao Carballiño a perder peso en todos os sentidos posibles. Neste sentido, lembran aqueles tempos de grandes concertos de estrelas do panorama musical nacional e os anos nos que había 2 orquestas diarias, unha banda de música cada día ou actividades para os cativos durante toda a semana. Para expoñer estas queixas que Espazo Común recolleu das veciñas e veciños do Carballiño sobre as festas, estivo en Badal Novas a concelleira Érica Paz. Certo que este ano as queixas foron numerosísimas, parece que estas festas non deixaron conforme a ninguén, hai un sector importante da poboación, por desgracia temos unha poboación tirando envellecida, con a media de 40 e pico de anos na poboación do Carballiño, que dai para baixo pois hai moita xente que lle gusta sobre todo pois o que son bandas de música, queixanse de que non había ningunha banda de música, que por certo a única que tocou encerrada na Veracruz, un lugar precioso, pero cos día espléndido e acompañándonos como nos acompañou o tempo, pois sería de disfrute de moita máis xente se fose o aire libre. Por certo, unha banda que é a banda de Boborás na que participan case todo persoas do Carballiño. Despois tampouco había orquestas para, como di a xente que lle gusta moito bailar, pois para bailar. Eran orquestas espectáculo, unha vez máis a Panorama, que xa parece que é medio residente no Carballiño, pero non esas orquestas que a xente lle gusta disfrutar, bailar, que provoca que estén as plazas ateigadas de xente bailando, para outro tipo de público. É todo enfocado ao mesmo tipo de público. Despois tamén a queixa dos fogos do día 16, esa foi unha queixa moi sonada, porque a xente que estaba acostumbrada era casi unha tradición, hai cousas no Carballiño que son casi tradicións que a xente dos povos da comarca, tanto das parroquias como da comarca, viña ao feirón o día 16 e xa se quedaba para o fogo, por fogos artificiales e xa que se reduciron os fogos que chegaron a ser 3 días, logo 2 e agora sinxelamente 1, pois pasalo para o sábado 14 pois non gustou e non agradou. Unha visión moi diferente é a do equipo municipal de goberno do concello, ao considerar moi exitoso o resultado, tal e como asegura o concelleiro de Turismo Manuel Dacal. Eu vin primeiro tamén dicir que o tempo tamén axuda, verdadeiramente tuvemos un tempo espectacular. A hostelería non creo que non se pode queixar das festas, que todo houve moita xente, o comercio, eso repercute económicamente para o resto do ano. Reitero, eu vin nos concertos, todos os concertos que vin, moitísima xente, espectacularmente, no caso de ayer da Panorama, pois bueno, sempre dicimos a Panorama, porque a Panorama tal, pero verdadeiramente o resultado está aí, non? E logo, pois outras actuacións tamén, como tivemos ese concerto de Dire Straits, como a Fórmula, orquestas que chamaron, o Gin Tonis. E logo, pois, bueno, pois, reitero, o tempo foi espectacular, eu creo que é moi positivo todo o que sucedeu esta semana, e, bueno, pois, a seguir traballando. Si me gustaría dicir unha cousa, que me gustaría ver xente que queira implicarse na Comisión de Festas, hostelería mesmo, eu creo que é un sector que era moi importante que retomara o tema de levalas, bueno, pois sempre contando co apoio do Concello, indudablemente, sea quen sea, pois sempre vamos a estar aí axudando.